10 anos dan para moito. Fai unha década, nun recuncho da nosa vila que respiraba notas de esperanza e se alimentaba de soños por cumprir, naceu unha banda que cambiaría a paisaxe sonora de Verín. Serían soños de rapazas e rapaces que viran na música tradicional o seu espazo creativo, onde sentirse vivos, onde compartir cos demais e onde voar libres na procura dunha identidade musical que os definira. Xa pasaron case 10 anos dende que soaron os primeiros acordes dentro do noso local de ensaio, e hoxe embarcámonos nunha viaxe para coñecer os altibaixos, sorrisos e bágoas que confeccionaron a historia da nosa travesía musical. Se me preguntan por que creamos Nova Era, diría que foi polo que pasou nunha cabalgata de reis de hai 10 anos. Se me preguntan a min, diría que foi polo que pasou no Entroido de hai xa unha década. Botastes gasolina ao lume que tiñamos dentro. Por culpa vosa fixemos Nova Era, así que, gracias. A nosa historia ten un comezo, alá polo ano 2014. Aseméllas un pouco ás películas de vaqueiros e indios, onde os primeiros non dubidan en tomar o lugar no que os segundos vivían tranquilamente. Nós, os indios deste conto, quedamos en un sitio onde tocar, onde aprender, onde ser libres. Pero tiñamos a nosa música como arma para rexurdir. Eu tuve a suerte de estar con eles, pois cando tiñan 12, 13 anos, estuvemos moitos anos xuntos, fixemos viaxes, compartimos escenario, e, por suposto que para min foi unha maravilla estar con eles, unha maravilla. Despois, por motivos, axenos a nós, houbo problemas ca banda de Verín, e, como que se viron fora do lugar. A maioría das persoas que fundamos Nova Era, antes estábamos nun proxecto local totalmente distinto a isto, e sí que demandábamos un nivel bastante superior ao que se ejercía naquel momento, porque digamos que as cousas se torceron e foron collendo outra dirección totalmente distinta á nosa idea. Ademais deso, a nosa principal preocupación era seguir tocando xuntos, que era algo que levábamos facendo durante moitos anos e non sabíamos facelo de outra forma, por así decirlo. Nós queríamos ter esa motivación de seguir tocando a un nivel alto, pero creo que o que máis nos importaba era seguir facendo xuntos. Nós o que queríamos era seguir facendo o que nos gusta, que é tocar. Con estas cartas en riba da mesa, había persoas que tiñan claro cales serían os pasos a seguir. Esta situación só se podía resolver dun xeito. Todos pensáramos no mesmo, así que os teléfonos comezaron a soar. Acórdome cando recibín a chamada de Álvaro e de Dani para formar parte desto. Estaba en Santiago, iba para clases e xusto recibo a chamada e coméntame Álvaro e Dani que a idea é formar unha banda, que íbamos a estar todos os amigos que tocamos sempre toda a vida, non sei, nese momento sentí unha ilusión tan grande de volver outra vez a xuntarnos todos dunha forma distinta, dunha forma de que podíamos facer, entre comillas, o que quixéramos, tocar o que quixéramos, pasalo ben. A verdad que me fixo moita ilusión e que contaran comigo, sempre era un orgullo enorme. Pois nada, eu estaba un día tan tranquila na casa e de repente vexo que me chama o Álvaro e collo e digo, ei, que pasa? Cóntame. E díceme, mira María, a ver se te interesa, porque estamos falando así entre varios, dos que tocamos toda a vida xuntos, para montar unha banda, empezar outra vez un proxecto novo, darte así un aire fresco e tal, e se estarías interesada. Eu dixenlle, pois veña, pa diante con todo, e alá fomos. Alá por ano 2014, se non recordo mal, apareceu Dani na miña vida. Estaba na residencia Florentino López Covillas en Ourense, eu non o conocía de nada, absolutamente de nada, e propúxome participar nun proxecto que tiñan dunha banda, de gaitas e tal. Para min era totalmente novo, dixenlle que sí, pasaron uns meses, chamáronme e empezou a miña aventura en Nova Era. A primeira partitura desta banda rematouse un soleado 27 de outubro de 2014.
Foi a primeira mostra tanxible dun proxecto que debía comezar dende cero, porque tanxible non había nada máis, nin un lugar onde ensaiar, nin instrumentos cos que tocar, nin traxes que vestir. Tampouco había diñeiro algún, ningunha administración ou entidade que nos apoiase. Estábamos nós e a nosa ilusión, plantándolle cara a un soño que se esmorecía pouco a pouco, pero os soños son para cumprilos. Cando empezaron non tiñan nada, non tiñan nin roupa, nin instrumentos. Aproveitaron as camisas que tiñan e fixeron chalecos novos. Os instrumentos foronnos comprando pouco a pouco, compraron punteiros, compraron tambores, compraron gaitas novas e as que tiñan antiguas arranxáronas de tal forma que puderan igualar as que compraron. Me acuerdo que me llamó Álvaro y claro, recomendado, porque yo entiendo que siendo de Ourense y tal, llamar a un tipo de Cantabria que hace gaitas es un poco surrealista. Pero bueno, a Álvaro ya le habían dado buenas referencias y me llamó y me comentó eso, que quería hacer una banda, quería cambiar todos los punteros, hacer los punteros y tal, y me acuerdo que hice de primeras hice eso, 8 punteros y luego ya un par de ellos más, hasta que se completó un pouco la banda, ¿no? Cuando empezaron, como é lógico con todas as cousas que se fan na vida, empeza un pues, casi sin nada, con moitas dificultades. Entonces, pues eu, parte que teño un fillo nela, outros amigos do meu fillo, pues tratei de colaborar no posible co que pude. E o que pude, pues tiña un local que foi a base deles para empezar por menos a ensaiar, que non tiña onde ensaiar. E nosos pais, na medida que pudemos, axudámonos tanto económicamente, dándolle apoio para que eles puderan seguir para diante e que lucharan por o que eles querían conseguir, que era unha idea que a nos gustábanos moito. O 4 de xaneiro de 2015 tivemos a nosa primeira celebración, unha cea na que nós, que por fin creáramos un espazo onde continuar facendo a nosa música, nos reunimos de novo para contar bellas historias e imaginar futuras conquistas. Cando montaron a banda, cando montaron todo este tinglao, tuveron a ben chamarme para tocar con eles e, por suposto, dixen que sí, e dende entón levamos facendo música e pasando ben 10 aniños xa. A primeira vez que oín falar de Nova Era foi moi ilusionante porque todo o que contaban e todo o que me explicaban de como iba a ser a banda e a música que iban a montar ou que querían tocar era diferente a todo o que había hasta ahora ou que eu tiña na cabeza pensado que podía ser unha banda de gaitas. Un dos primeiros retos para nós foi o de escoller un nome para a banda. Debía conter a nosa esencia, as nosas inquedanzas. Debía corresponderse co espírito que nos fixo chegar ata aquí. Nunha reunión matinal, un domingo de xaneiro, Nova Era quedou adxudicado como título ao que nos referiríamos dende ese intre. Recordo que nos xuntamos todos unha mañá aquí no local que alguén se lle ocurriu a idea de poñerlle Nova Era. Logo, pois, gustounos moito a todos porque era como que simbolizaba pois, unha nova etapa e o que iba a vir por diante e logo brindamos con sidra, que me acordo. Pero sí que me acordo que o nombre que se escolleu, que é Nova Era, saliu escollido porque realmente simbolizaba o que nese momento se quería pois transmitir ca banda, que era que chegaba unha nova era. Unha das características que máis define unha agrupación, máis aló da estética ou dos instrumentos que se utilizan, é o estilo musical do repertorio que se toca. Cando comezamos con este proxecto, quixemos definir moi ben o estilo que tería a banda, porque sería tamén un símbolo de identidade dela, sen olvidarnos das nosas raíces das que bebemos, podemos tocar ou adaptar unha xota ou unha muñeira tradicional e traer aos nosos tempos, pois quixemos explorar outros camiños distintos e demostrar que coa gaita tamén se poden tocar temas rock, pop ou jazz e chegar a outros públicos que se non fora desta maneira tamén non chegarías. Para min é un formato acertadísimo, para min o querería,
cando eu me dedicaba, bueno, sigo me dedicando, pero bueno, cando tiña a miña primeira banda en Corrodeiro de Ribeira, de Santa Uxía de Ribeira, pois sempre desexei precisamente facer o que fan eles neste momento, non? E era botar man de unha instrumentación que, sendo popular, non era tradicional, pero que casaba a perfección. Creo que esta banda aporta unha variedade moi interesante, non só pola formación heteroxénea dos seus componentes, senón sobre todo pola valentía coa que abordan os retos musicais que empezan. Cando naceu este proxecto, o que buscábamos desde dentro da banda era crear un estilo propio, algo que nos gustara a nós e sobre todo facer disfrutar ao noso público. Crear algo innovador, introducindo novos instrumentos e novas melodías, digamos que romperan con todo o que estábamos acostumbrados ata a época. Pero ahora estamos en outra época no que a xente ten moitísima formación e dá renda solta ás súas ideas, vale? E además coincide coa globalización, coincide coa moda da fusión, polo tanto, eu creo que están amparados por estes conceptos contemporáneos. Pois os ensaios de Nova Era suelen ser os domingos polas mañás, de que o de hoxe témolo pola tarde, porque podía máis xente, e facemos os domingos porque como ven xente de fora, de tantos lugares, xente que estudia, xente que traballa, pois é o día que máis podemos juntarnos todos. Os nosos ensaios suelen durar 1 hora e media, 2 horas a veces, son ensaios largos, son duros, pero que, bueno, cando temos un concerto diante, unha actuación importante, pois sempre queremos mirar todo o repertorio de arriba a baixo, pararnos o que faga falta. Como non damos clases, pois os ensaios son un punto de afianzamento das cancións pois moi importante. Non debedes vir, ou non debedes ir ao festival pensando en que son nivel, vale? Temos que buscar a perfección. Despois, conseguir a perfección musical, xa estamos falando de cousas moito máis complexas, pero existe unha serie de ingredientes que son a concentración, saber ben as notas, estar atentos ao tempero, estar atentos á afinación, a estética da banda, vale? Meter as mãos, meter os roncos no sitio, que axudan a que para o público a actuación sexa non perfecta, vamos a decir, pero si redonda, vale? Entón, xa durante este ensaio quero vos atentos a eso. A primeira actuación, as primeiras notas que escoitarían de nós, a primeira meta de Nova Era. A data marcada para ensinar todo o noso traballo sería o 13 de xuño de 2015, na Xuntanza Internacional de Gaiteiros que se celebraría no Castelo de Monterrey. Con esa fixación na mente, comezaron os ensaios regulares, como unha conta atrás que nos impulsaba vertixinosamente cara a ese destino. Nos primeiros ensaios encontraste con xente que facía anos que non tocabas con eles, encontraste músicos feitos, moi bons músicos, que eu tuve a suerte de ser nese momento o que fixera os montaxes de percusión. Encontrarte con músicos dese nivel, dese talento, facíache todo moito máis fácil, porque é o único momento que puden escribir o que me dera a gana, porque iba a ter xente ao meu lado que iba a tocar non como a min, iba a tocar mellor que a min. Acórdome que os primeiros ensaios foron moi emocionantes, que empezamos a tocar cancións novas que nunca antes houbéramos tocado xuntos. As primeiras veces, os primeiros ensaios, empezamos a mirar as cancións a 3, 4, 5 voces. Eu e Marta, como nos liábamos moito cas voces, íbamos ca nosa voz e ca nosa flauta ao baño a ensaiar sempre para que non nos molestaran, e a verdad que me acordo deso moito. Pasamos moi bons ratos e a verdad que teño moi bons recordos deste tempo. A Xuntanza Internacional de Gaiteiros
Neste momento levamos 39 anos facendo este evento que naceu ca Escola de Gaitas como un complemento ás nosas actividades. Serviu de camiño e de punto de encontro para moita xente, por ela pasaron os gaiteiros máis importantes do mundo. Acórdome que un momentiño antes de empezar a tocar sentín prácticamente un silencio ao redor do escenario. O sea, sentín que todo o mundo estaba mirando o que íbamos a facer, sentín que toda a xente da banda íbamos a empezar a mostrar no que levábamos tempo traballando, e recordo como ese suspiro antes de empezar a tocar a gaita como un silencio absoluto. Esa actuación era a nosa carta de presentación. Había moitos nervios, xa que é verdad que xa levábamos moitos anos tocando xuntos, pero era como volver a empezar. Era un proxecto noso, algo novo, e nós estábamos nerviosos, ansiosos ao mesmo tempo por mostralo, pero é verdad que había moitos nervios. E desde fora percibíamos como que había moitas dudas de saber se iso iba a ir adiante, se iba a sair ben, xente que dudaba de nós, pero nós non tiñamos esas dudas. Eses foron os primeiros 15 minutos de Nova Era. Uns estábamos nerviosos durante a actuación, outros máis tranquilos, pero todos acabamos contentos. Era unha tarde soleada que durante a nosa actuación se tornou máis nubrada. A través da néboa escoitáronse as primeiras notas da nosa proposta musical. Así nacía Nova Era. O que fixeron aquel día naquele escenario de verdad que é insuperable. Seguro que teñen actuacións maravillosas na súa vida, que lle faltan actuacións por diante na súa vida magníficas, pero ese día foi moi especial. De verdade que lle desexamos moitísimos éxitos. Mostraron aquí o seu empeño, as súas gañas, a súa ilusión. Son moi xóvenes e quedalles un futuro moi grande por diante. E eles, é dicir, vos, todos os integrantes desta banda, pois a verdade é que o fixestes magníficamente, e, bueno, os nervios desapareceron e quedaron todos pois esparcidos por o bar. Aquel día, como dicimos nós, conquistamos o noso primeiro escenario. Dende logo que non nos imaginábamos o que nos ia deparar o futuro. Sabíamos que non sería unha senda fácil, pero tamén sabíamos que xa tiñamos o primeiro paso percorrido. Aquel día, comezamos a camiñar. Tras a nosa posta en escena, tivemos as primeiras chamadas para amenizar festas nas aldeas do lugar. Ademais diso, encargaríasenos a tarefa de dar un concerto na Feira da Cervexa e da Artesanía dese ano, daquelas celebrada na Praza da Mercé. Esa sería a nosa primeira actuación en Verín, pero non estaría exenta de problemas. Pois estábamos ensaiando para o concerto da Merced e estábamos aquí todos, o local cheo, e de repente petaron a porta e, bueno, pois viñanos a invitar a que paráramos de tocar, basicamente, a local. Algún veciño dos que non lle debía gustar a nosa música debeu chamar a policía local, que nos invitaron a que abandonáramos o local ou nos caláramos. Entonces ocurriusenos a idea de o meu pai tiña unha casa que estaba en obras, collemos os instrumentos todos e marchamos ali para poder facer o ensayo para a actuación. E todo empezou moi ben, pero de repente vaise a luz. Que caos, xa os ves pa un lado, pa outro, que pasa? O primer concerto e teñen o problema da luz. Cando volveu a luz, pois volvemos tocar esa canción, a partir porque o público pediu, non? Porque quedara así un pouco a medias, entón volvemos tocar a Pompadora. O que naide esperaba era que era o noso bis, entón tocamos a Pompa Dourada 3 veces e ese día foi cando todos empezamos a odiar un pouquiño en silencio a Pompa Dourada. Bueno, non a odio, Ese día, a verdade, que parecera que nos viron a bruxa que nos estuveran saboteando. Pero bueno, si ese día
saliu desa maneira, con todos os despropósitos que nos pasaron durante todo o día, o futuro iba a ser moito mellor que eso. Nova Era comezou a chamar a atención para algunha xente que hoxe conforma a banda. Foi por iso que moitas e moitos quixeron comezar a ver o mundo dende outro lado, pasando de ser espectadores a estar en riba dos escenarios. Aqueles que entraron a formar parte dende ese momento foron chamando a nosa porta ao longo destes anos. Eu son Dani e entrei en Nova Era en 2017. Eu son Anxo e entrei en Nova Era en 2023. Eu no 2016. Hola, son Diego, viño de Formenteros e entrei na banda no 2022. Hola, son Cristian e entrei en Nova Era en 2018. Hola, son Iván, toco a trompeta e entrei na banda en 2021. Son Lara, levo desde 2022 tocando na banda de Nova Era. A Tere, que é unha alianta, díceme, Trivians, tes que vir a Nova Era, que é unha pasada a banda e tal. E dixe, bueno, pois vou probar. Chamaronme para ir a un concerto con eles, e gustoume o rollo, e seguín. Ofrecéronme vir para Nova Era e aceptei, e desde que estou acá, pois é unha experiencia moi boa. Bueno, no 2023 o Paquiño postou-me unha cena a que vir a tocar e por non pagar xa, vin tocar e xa quedei. Pois invitáronme a un concerto de Navidad e gustoume e desde aquela quedei. Eu entrei en Nova Era, empecé polas clases e pouco a pouco fui entrando na banda en pequenas actuacións hasta agora. A finales do 2016 xa non me animei a entrar. Como non me daba tempo de estudiar o repertorio completo po concierto de Navidad, pois toquei só a mitad e, bueno, ofreceronme tamén a posibilidade de tocar os bombos e animeime. Eu son JR, cheguei a Nova Era no 2018 e viñen polas cenas. De pequena xa tocaba a pandereta e logo daquelas conocín a un mozo nunha festa, descubrín que tocaba a gaita nunha banda chamada Nova Era, facía falta xente e ala fun. Con estes reforzos necesitábamos excusas para seguir xuntándonos co noso público. A intención era crear un espectáculo para ofrecervos a vós e que funcionara ao mesmo tempo como a un reto para nós. Así comezamos a dar os nosos concertos de Nadal. Para que un concerto dunha hora e media salga ben, o que non se ve e está detrás son meses e meses de ensaio e moito sacrificio. Bueno, xente estamos aquí no LG Center a 2 de agosto de 2016. Estamos aquí a 22 de setembro. Andamos aquí rematando algúns detalles de amencer, perfilándolos. Mediados de noviembre, ainda queda un mes e pico po concierto, pero vai haber que apurar porque estou vendo que vamos a andar como sempre. Hoxe mudámonos do LG para a Eurocidade, xa empezan os ensaios intensivos e está verdillo ainda, pero, bueno, vai avanzando pouquiño a pouco. O problema é que quedan 12 días, a ver se vai avanzando un pouco máis, así que, bueno, adiós LG. Hasta a próxima. Bueno, domingo 18 de diciembre, quedan 5 días. Hoxe acabamos de ensaiar na Eurocidade, mañá viremos recoller estas cousiñas que quedan e os micros, e todo preparado xa esta semana de ensaios no auditorio. Contamos con xente dentro da banda que vive moi lonxe, a verdad. Digamos que se compromete a desplazarse e a cumplir, vindo a ensaiar e traballando, dedicándolle moitísimo esforzo individual e moitísima implicación como grupo. Detrás de cada concerto de Nadal e do que se podía ver no escenario había un reto logístico importante. Quedábamos como 2 ou 3 días antes para recoller o que tiñamos no local e distribuílo en varios coches para leválo ata ali. Pois os ensaios do concerto, os días previos recordos con moitísima tensión, moitísimos nervios. Recordo unha anécdota que estábamos ensaiando eu e María Isabel e pois, non sei que estábamos facendo e botáronos un pouco a bronca e recordo despois cando subimos para casa no coche de ir as dúas chorando da emoción e dos nervios
abrir as ventanillas e empezar a berrar en plan, que non podemos máis. Sí, era moi tenso, pero moi emocionante tamén. Cada concerto tivo o seu concepto. Unha volta arredor da música con melodías de diversos xéneros. Winter Has Come, incluindo melodías de series televisivas entre o seu repertorio. Pandeirada de lume, cunha peza popular como eixe sobre o que interpretamos o resto de cancións. E sempre con propostas que pensábamos que serían atractivas para o noso público. A comezos do ano 2017 chegaría unha proposta para a banda. Un dos máis prolíficos gaiteros da nosa época, Óscar Ibáñez, quería contar con nós para tocar co seu grupo no Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira. O Festival de Ortigueira é un dos festivais máis importantes de Galicia e supuso para min, para o meu grupo, para o meu proxecto, pois a culminación un pouco desa visibilidade ou visibilización en Galicia, dentro do mundo celta, de alguna maneira entrar a formar parte dos grupos destacados do folk de Galicia, incluso con proxección internacional. Un día chamoume Dani, dicíndome que acababa de falar con Óscar, que lle acababa de facer esta proposta de tocar con ele en Ortigueira, coa banda. Recordo que ese día estaba en Vigo, estaba estudando alá, e chamoume Óscar pola mañá. Eu xa tiña un pouco de contacto con el porque fui un alumno del durante un par de anos na anterioridade, pero non me esperaba que me chamara para facernos a proposta de ser a banda que o acompañara no escenario pois en Ortigueira. A verdade é que era un reto maiúsculo porque quedaba menos dun mes para o festival, para que chegase ese día. Tiñamos que montar un espectáculo de aproximadamente unha hora, todo con temas novos, implicando a moita xente da banda. E, bueno, supuña, como digo, un reto bastante grande. A idea foi contar cuns gaiteiros de apoio que de alguna maneira puderan defender ese repertorio de maneira profesional e que completaran o elenco artístico que xa tiñamos, non? Eu xa estivera varias veces no Festival de Ortigueira tocando con distintas bandas, pero nunca o fixera no escenario principal, sempre iba a ver os concertos desde o público. Eu vin nese escenario a grupos como Carlos Núñez, os Chieftains, Wolfstone, Luar na Lubre. Cando subimos ese día ao escenario con Nova Era e vimos que éramos nosos que estábamos ali arriba, foi unha sensación de orgullo increíble. Temos que partir da premisa de que moitos dos rapaces e rapazas que tocan en Nova Era levan tocando 22, 23, 25, ata 30 anos e subironse a moitos escenarios, pero a verdade é que o escenario de Ortigueira é unha cousa que te cambia. Cando subes as escaleiras e chegas ao escenario e de repente miras o público e ves que hai case 30.000 personas un sábado a noite en hora punta, hai algo que se che move por dentro que dices, este é o concerto, non? Bueno, foi todo un espectáculo con miles de personas diantes, batallas gigantes. Bueno, a verdade que foi unha gran produción e que gardo un recordo moi importante e moi emotivo daquel gran concerto, non? Que a verdade que penso que saliu moi ben, que recibimos moi boas críticas e bueno, pues nada, que eu me quedei con completamente satisfeito. Era Ortigueira do 2017. Eu estaba con os colegas de Aranda de Duero vendo os concertos ali en Ortigueira, tomando unha cerveciña e pasándonoslo ben. Nesto que aparece Óscar Ibáñez no escenario, pero de repente quen está ao lado de Óscar Ibáñez? Están os meus compañeiros de batallas cos que tocara anos atrás durante moito tempo nas diferentes bandas nas que toquei. E nada, inmediatamente collín, boteime a correr para diante do escenario para que me viran que eu estaba ali.
O concerto foi un éxito que deu comezo a varias xiras en riba dos escenarios que se alongaron durante 6 anos. Ao carón de Óscar Ibáñez e a súa tribo, unha representación de Nova Era acompañouno ese tempo en máis de 40 concertos por toda a xeografía peninsular. A raíz do concerto de Ortigueira, pois a relación coa banda de gaitas Nova Era pois estreitouse e empezamos a colaborar de maneira máis asidua. Óscar propúxonos seguir colaborando con el durante toda a súa xira. Estuvemos sobre 5 ou 6 anos compartindo con el escenario, que foi unha pasada, e recorrimos prácticamente toda a península. Bueno, que xa ensayamos, xa está todo perfecto, así que cando nos deixen tocamos, e cantamos. É porque miñas tías están chamando a Pablo Revertido que non entra a chamada. Moitas grazas por ter a banda aparte no aniversario, así que genial. Bueno, exactamente, parabéns. Dice que é un profesional, impresionante o que fai, pero claro, cando se propón un objetivo, hai que encontrar como hai que ir para outro lado. Vamos falar, non? Nalgúnha ocasión, temos a oportunidade de tocar lonxe do noso fogar. Para nós, supón sempre un desafío conseguilo, pero cando voltamos a casa ca mochila cargada de experiencias e cousas que contar, convértese nunha recompensa moi satisfactoria para toda a xente que tocamos aquí a diario. No 2019 fóramos a unha viaxe a Francia, a unha zona que se chamaba Limoges, Limoxes, Limones, bueno, non sei como... Creo que nunca nos quedou claro a ningún como se chamaba aquel sitio. Bueno, era un festival intercultural, coincidimos con varios grupos de varias partes do mundo. Recordo especialmente ao grupo que dormíamos no pabellón, que era un grupo procedente de México, que nos ensinaron a como se cantaban realmente as famosas mexicanas, que moitos de nós tocábamos en outras bandas. Ás veces non se pasa tan ben. Recordo a miña primeira viaxe. Como membro da banda, estábamos en Francia. A 5 minutos de empezar un desfile e a banda aínda sin afinar. Había jaleo. Estaba o Dani e o Álvaro discutindo cos metales. E eu, novato de min, voando Dani, que tiña unha cara de enfado, e digolle: Dani, vou afinando as gaitas. Si, porfa, vainas afinando. Non houve un Cristo, pero sí que os metales, en plan, a instrumentación, que nos foi unha bronca bastante grande por non sabernos dúas cancións. E a verdade é que a bronca estuvo fantástico e ben, todo cheo de razón, pero eu, personalmente, he de dicir que asumo a miña parte de culpa, pero unha cousa que me fastidiou moito é que a bronca foi para todos, excepto para tres persoas, que eu son a máis cafre das tres persoas ou das 4 que se botou a bronca, pero hai xente que non tiña culpa, porque é así, é verdad, porque a mí, eu e o Fernando choramos, e é verdad, eu serei unha choromicas, pero ver chorar o Fernando para min foi rollo, cuidado. E desde aquela, aunque non haxa discusións, tócame a min sempre afinar as gaitas. Foi unha bronca xustificada, pero injusta. Por as consecuencias. Pero bueno, polo resto todo ben. Sí, algo movido ver nesa viaxe, pero bueno, parte da convivencia de todos aprende tamén.
Francia ou Portugal son algúns dos lugares que nos teñen acollido nestes anos, pero se temos que destacar unha viaxe, quizáis sería a que fixemos no ano 2018 a Chequia. El Festival Internacional de Gaita de Strakonice es uno de los festivales más grandes, sin duda, a nivel europeo y lleva una historia bastante larga. Desde 1967, que cada segundo año, a finales de agosto, siempre vienen alrededor de unos 900 hasta 1000 músicos, que recibe más de 60.000 visitantes, que estos 3 días puede ver mucho realmente desde la cultura gaitera. Os festivais non financian estas viaxes enteiras, entonces, neste caso, tuvemos que buscar diñeiro de onde puidemos. Para conseguir o diñeiro que necesitábamos para facer a viaxe á República Checa, vendemos rifas, fixemos así bastante actuacións ese ano. Recordo esas actuacións como moi emocionantes porque todos tiñamos moita gana de facer ese viaxe. Nós non temos axuda económica, todo o que conseguimos é a base do noso esforzo entre todos para poder permitirnos o luxo de ir a un festival na República Checa, financiado por nós mesmos, vendendo rifas e facendo todo o que sexa posible para conseguir eso que tanto queremos. A menos dunha semana de partir cara a Chequia, ocorreu algo inesperado. Tivemos unha importante baixa de última hora. Debíamos loitar porque toda a xente que traballara para conseguir esa viaxe puidera desfrutala xunto ao resto. O viaxe á República Checa era un obxectivo claro para todos desde que empezamos ca banda. Xa fóramos outras veces, pero ir co que nos iniciamos era un soño. Pero a poucos días de empezar o viaxe tive un accidente. Eu estaba un día na casa xa casi para ir a dormir e de repente faloume o Paco que se me podía acercar un momentiño esta urxencias que estaban ali co José que caíra se mancara. Bueno, ala fun correndo a ver que pasara. Despois de unhas horas en observación, despertoume a médica que estaba en urxencias para darme o parte de lesións. Resultou que tiña a nariz e un dedo da man rota. Entonces, para min, xa se acababa o viaxe. A verdade é que nós estábamos ben tranquilos, porque sabíamos que iba a vir. Ainda non sabíamos como, nin como íbamos facer. Ao final, despois de moitas voltas, sobre todo por parte de Álvaro e Dani, que deberon recorrer todos os médicos do hospital, conseguiron cambiarme as citas médicas, como tamén iba con nós Tere, que me iba a facer de enfermera, pois ao final fun e así empezou o viaxe á República Checa. A nosa estancia en Chequia estivo repleta de actuacións nos recunchos máis emblemáticos do lugar. Entre as rúas que conducían ao castelo de Strakonice, Nova Era desfilou con orgullo. Orgullo por conseguir chegar ata un escenario tan internacional co noso esforzo, pero sobre todo por estar na compañía das amizades que había 4 anos se embarcaran nesta aventura. Ao fin e ao cabo, estas viaxes tamén nos serven para compartir máis tempo xuntos. O feito de estar nun país estranxeiro, rematar de tocar, rematar de actuación, e ver que o público realmente valora, está encantado da tua cultura, da tua música, da tua tradición, é moi bonito. Rematas moi satisfeito do traballo, que tes ganas de celebrar. Non só os momentos no escenario, tocando, ensaiando, os momentos musicais en sí, sino os momentos entre a música, non? E encima, estar fora da tua casa tantos kilómetros, non? E sentirte como na casa. Sabes? Non sei. Son cousas que, por exemplo, no día a día de ves ensayar e todo iso non é o mismo. Vais, hola, adiós, tal, tocas, marchas, pero cando botas así moitos días ca xente, vese de outra maneira. E a verdad que é unha pasada. Quero dicir, ao final é unhas cenas e tal, tamén o paso genial, porque, non sei, é un momento que te xuntas ca banda que dices, pois, eu que sei, nunca facemos algo... O sea, quero dicir, tú sempre sueles salir ca tua pandilla ou cos teus amigos tal e cual, pero cando te xuntas ca banda, que é xente, pois, de todos os sitios ou de todas as pandillas de Verín, por dicirlo de alguma maneira, tal e cual, pois sí que é un momento que é diferente, sabes? A organización pide ás bandas que ensayen no escenario antes do inicio do festival.
Cando estábamos nese ensaio, eu fixeime que a xente da organización estaba anotando cousas. E logo entereime que esas cousas que anotaban era para posicionar as bandas nunha franxa horaria, según o interés de cada banda. E deberon ter bo gusto, bo ollo, porque posicionaron a banda no mellor horario posible. En el 2018 que vino la banda Nova Era a Strakonice a nuestro festival. Banda de Gaitas Nova Era Španělsko. Dámy a pánové, přivítejte ještě jednou. Y fue muy bonito y muy interesante observar con qué nivel alto de preparación y de dedicación han venido. O último día do festival, no último concierto, a hora de escoller o repertorio para tocar, escollemos claramente Boborov, unha canción típica dali cantada que tocamos noutros conciertos e desfiles e que a nosa proposta de metais con gaitas sabíamos que iba a funcionar. Estaba salindo todo super ben, aparte que, bueno, xa todos os días víamos que o público dali é super agradecido, a xente é increíble, estaba indo todo xenial. O que pasa é que non esperábamos o que pasou logo, cando rematamos e tocamos a última canción. Gustoulle tanto que en cuanto acabamos a actuación empezaron a aplaudir, fixemos a reverencia que facemos sempre ao acabar e seguían aplaudindo, íbanse levantando e despois dun par de minutos que levábamos ali esperando, tuvo que intervir o presentador para que pudéramos marchar. A xente estaba totalmente eufórica, eu tiña que estar pendiente da cámara, pero estaba totalmente ensimismada, mirando a banda en vez de atender a cámara co bonito que estaba sendo todo. Cando rematamos a nosa participación no evento, os organizadores concedéronos o recoñecemento do público á mellor banda do festival. Desa maneira, pechamos con broche de ouro esa gran viaxe. Volvemos a casa ca satisfacción que dá un traballo ben feito, pero ante todo, sentindo que Strakonice era como un novo fogar para nós. Unha das metas que nos propuxemos ao comezar esta aventura era de gravar un CD. Sempre quixamos un recordo, unha testemunha que berrase a quen a escoitara. Estes somos nós. Gravar Rumbo NE foi unha das travesías máis complexas nas que nos embarcamos. Sen cartos para gravar nun estudio nin financiar un gran proxecto, tivemos que realizar grandes apostas para poder conseguilo. Cando comezamos con este proxecto da banda de Gaitas Nova Era, unha das metas que tiñamos era a de gravar un CD. Era un soño que tiñamos, era unha especie de punto na lista que tiñamos que tachar, pero non tiñamos como facelo. Entonces, Nova Era temos outra máxima, que é a de que se non podemos pagalo, se non podemos facelo con os medios pois convencionales cos que faría toda a xente, pois vamos facer nós mesmos. Entonces, como non tiñamos os cartos para pagar semexante proxecto nun estudo de grabación, despois a mezcla, a masterización, toda a xente que iba a acompañar, pois entonces decidimos montar o estudio. A min era unha cousa que me gustaba moito, pois en vistas a gravar ese CD, aprendimos como tiña que ser todo o proceso e creamos un estudio humilde na miña casa para poder gravar. E así, pois, comezamos a sesión de grabación. Foi duro, moitas horas de traballo, sobre todo para os directores. Os directores tiñan moi claro o que querían, con uns arreglos fantásticos e, bueno, foi maravilloso poder facer aquela grabación. Moitas pistas, moitos instrumentos, moitas repeticións, moita calor tamén porque era verán. Pero, bueno, eu penso que mereceu a pena. Houve que repetir partes no ensaio e durante a propia grabación que foron máis das que nos gustarían. Pero, resumindo, a pesar do traballo e do esforzo que fixemos todos, foi algo digno e que finalmente pudemos disfrutar e toda a xente puido disfrutar, espero que tanto como a nós. Antepoñéndonos aos obstáculos, conseguimos entre todos chegar ao 28 de decembro de 2019, o día que vos presentamos Rumbo NE, un día que foi moi esperado por nós, pero que tamén foi moi longo. Se tuvera que definir esta época en dúas palabras serían intensidade e ansiedade.
Foi unha época moi intensa porque tiñamos moita carga de traballo. Era prácticamente unha dedicación exclusiva, 24 horas ao día, e se tuvera máis que lle dedicaríamos. Se non estabas no estudio, estabas con fotografía, estabas con partituras, estabas co guión, preparando ensaios, coa xente, organizando todo, e a verdade é que non había respiro. 26 de diciembre, ás 4 da tarde, máis ou menos, chegou un mensaje de Álvaro que teño que recoller os CDs porque eu estou en Madrid e a discográfica pecha ese mismo día todas as navidades. Entonces quedannos 2 horas para recoller os CDs e complícase a cousa. O tempo veuse-nos encima. A verdade é que estuvemos 2 anos preparando todo, na composición das pezas ata a grabación, pero xa no proceso da mestura final e da masterización no CD, a verdade é que se nos veu todo moi encima. Estábamos na semana límite para poder enviálo a discográfica e que o puiderades ter físicamente nas vosas maus. Realmente non había moitas expectativas de que chegáramos a tempo. Así que esa semana recordo pasar 6 días, dende o sábado ata o xoves, prácticamente sen dormir, quedándome dormido 15-20 minutos a veces o día na silla do estudio, e nada máis, e tan solo que a fixación de entregalo. Tiña que estar como fora, porque estuvemos traballando tanto tempo. Salimos desde Guadalajara, máis ou menos queda unha hora para que peche a tienda, a discográfica, nunha moto de 125, meu pai e eu, o que daba a moto hasta chegamos ás 6 en punto, bueno, pelexando un pouco aí cos da discográfica porque non nos querían atender, normal, esa hora de peche. Decímoslle que nos temos que ir para Galicia, que co concierto é o día siguiente, estrenas o CD, necesitámolos, por favor, fan un favor, un gran favor, entréganos os CDs, pero o mellor de todo é a volta, coas caixas enormes, nos que entraban os 200 CDs, e volvemos na moto, os 2, ca caixa de CDs entre as pernas. O día do concerto de presentación do CD, o que máis se me gravou na mente foi os nervios que había no ambiente. Foi seguramente o noso mellor concerto esta data. Tiña unha gran dificultade, xa que contaba con unha gran produción detrás, con multitude de colaboradores que participaron no CD e que ao mesmo tempo viñeron para o concerto. A presentación dun concerto desta índole, como o concerto de presentación do disco Rumbo N, pois é francamente unha auténtica locura en cuanto á preparación musical, de todos os arreglos, de todo o instrumental, como a coordinación de todo o personal e toda a produción do concerto. É unha auténtica locura e realmente un estrés. Era esforzo que había por detrás. Entonces, tú o que querías que pasase nese momento era que saliera o máis limpio e ca maior calidad posible. E claro, ensayando tal, eu estaba nerviosa, sabes? Porque eso, quería que fora perfecto. Cando preparamos un concerto tan grande como este, sempre imos un par de días antes ao auditorio para ir montando as cousas e facer un par de ensaios previos. As cousas nunca salen ben, sempre hai cousas que non funcionan, a xente está nerviosa, entras en un círculo vicioso polo estrés, pola tensión e dos nervios, entonces non van salindo as cousas. Pero ese día, igual que nos resto de concertos, sabemos o que temos que facer, e iso é algo moi guai, porque cambiamos o chip, sabemos que en ese momento, ata que acabe o concerto, temos que estar concentrados. Esa tarde foi das que debemos lembrar, das que levaremos sempre con nós. Pese a todas as dificultades, a presentación de Rumbo N foi todo un éxito. As cancións que o conformaban querían romper cos escamas do momento. Falar de Nova Era e do seu traballo, do seu CD, é a un tempo doado, o sea, moi fácil, porque está perfecta, polo tanto, podería rematar esta disertación ou esta locución dicindo bravo ou espectacular, levantarme e irme, porque con eso diría o todo. En canto á música do disco, pois cabe salientar que é unha música, digamos que moi especial,
un estilo moi especial marcado por seus directores Álvaro e Dani e Álvaro, que eles mesmos crearon un estilo propio de banda con unha forma de arreglar característico, non? En este caso, pois, aí no disco contase con temas ben da súa autoría e arreglado profundamente por eles, ou temas de outros autores e traballados e arreglados por eles. Pois me parece un traballo asombroso e diferente a outros traballos das bandas de gaitas que había ata agora, non? Así como nos anos principios dos 90, pois aparecían aqueles traballos ao finais dos 80, principios dos 90 da banda de gaitas Saraval, da banda de gaitas Ancoradoiro, que foron moi referenciais. Eu penso que este traballo da banda de gaitas Nova Era volveu a dar unha frescura ao mundo das bandas de gaitas en Galicia, con arranxos diferentes, donde as bandas de gaitas, ademais de estar os gaiteiros e a percusión, pois están con metais, con outros instrumentos, con cantantes. Bueno, a verdade é que me parece un disco que abría, pois, eso, unha nova era, un novo camiño dentro do panorama musical das bandas de gaitas, non? Despois, escoitando todo o resto de CD, deime conta de que esta banda, se non existira, habría que creala. Así que, nada, sobre o CD, parabéns, está perfecto, sinceramente. Por eso, manifestaba antes, sigo dicindo que vin a propósito a verín a velos nun directo, e aí estaba, era real, non era, como se suele dicir, un produto de laboratorio, non? Dun día para outro, un tren sen paradas programadas nin aparente destino freou en seco. A vida, como era coñecida, xa nunca sería exactamente igual. Os soños, pospostos indefinidamente. A pandemia petou a nosa porta no noso mellor momento, e o seu paso ia deixando a súa enfermiza pegada en todos os aspectos do noso día a día. Nós tamén sufrimos as consecuencias. Nesa época de pandemia había moitos altos e baixos, a veces podíanse facer as cousas, a veces de repente a cousa empeoraba e non. Entonces, pois foi unha época con moita incertidumbre, onde se aplazaron e cancelaron concertos, onde casi non había ensayos, onde a actividade da banda pois era nula, por decir. Despois tamén se agravaron certas problemáticas e cousas internas da banda, onde pois foi un ano que a banda estuvo case parada. Nós, ainda por encima, ese ano, a banda tiña planeado presentarmos o disco, tiña planeado tanto presentalo aquí como presentalo en máis auditorios. A verdade é que nos chafou toda esa xira que tiñamos planeada para o disco, e con iso tamén a venta do propio disco, porque na pandemia paralizouse todo. E bueno, pois foi un ano complicado para todos, e incluso eu pensei que por momentos pensaba que a banda que se iba a romper. Tampouco creo que fose un caso diferente de moitos outros. Ao final, a pandemia trastocou moitos planos, creo que a nos afectou especialmente, estábamos prácticamente no alto da historia da banda. Claro, foron moitos meses encerrados, a xente retomou a liberdade, cambiaron moitos estilos de vida, moitos preferencias, moita xente que se mudou, xente que cambiou a maneira de ser e a maneira de entender tamén o que era a banda para ela. E, bueno, foron momentos difíciles, foi posiblemente un dos peores momentos da banda, houve que tomar decisións que probablemente a ninguén lle gustaron, pero, bueno, pasaron semanas, meses, anos e aquí seguimos, imos polo 10º aniversario. Somos intranquilos por natureza. Cando comezamos a pensar na posición na que nos deixara esta pandemia, seguíamos a ver música no horizonte. Quizáis por uns intres, o que sí que deixamos de ver foi o noso público tan preto de nós. Pero sabíamos que estaríades ao outro lado, agardando. Por iso, comezamos a argallar música que atravesase esa fronteira, que vos puidera seguir chegando pese a imposibilidade de facer un concerto. Unha das poucas actuacións que tuvemos durante os anos de pandemia foi no Festival de Curtas aquí de Verín.
montamos unha peza tradicional que se chama Fía, que decidimos despois gravala para sacar algo de música, para que a nosa xente tuvera un pouco de diversión dentro do que foi ese mal tempo. No 2020 sacamos un EP que se chama Outros compases cara A. Foi bastante tedioso poder gravalo porque non podíamos gravar todos xuntos e tiñamos que ir dun en un estudio, había que facer uns permisos para poder desplazarnos polas restriccións sanitarias que había. Foi bastante complicado, pero ao final saliu bastante ben. E dentro do malo foi unha moi boa época na que volvemos a xuntarnos e a gravar para seguir facendo música. O impasible paso do tempo continuou mentres a crise sanitaria non semellaba querer dar moita tregua. Non obstante, chegou o día no que pouco a pouco as augas retornaban ao seu leito. A volta aos escenarios semellaba dificultosa. A cuestión principal que tiñamos entre mans era a de crear un espazo onde puideran convivir a música e o público. Debíamos demostrar que a cultura podía ser segura. Desa maneira, a nosa volta aos escenarios foi onde tocaramos por primeira vez, na Xuntanza Internacional de Gaiteiros do ano 2020. Recordo que cando foi o da pandemia, esta peste do 2019, pois seguimos organizando e seguiu estando aí Nova Era a pesar das dificultades. Como retornando aos nosos inicios, a xuntanza volvería a ser a nosa primeira actuación, esta vez no medio dunha pandemia. No escenario que nos vira nacer, estábamos agora a interpretar pezas do noso primeiro traballo discográfico. Era unha situación inimaginable naqueles primeiros ensaios da banda. O seguinte paso nesta volta á normalidade sería o de preparar o primeiro concerto íntegro da banda, crear unha nova proposta para o escenario. Comezábase a fraguar Voces dunha nova era. Despois de todo este tempo sen poder xuntarnos, sen poder facer ensaios xuntos, querer montar un concerto destas características converteuse en todo un reto. A preparación deste concerto foi moito máis difícil ca do resto, xa que salíamos do Covid e aínda estábamos con restriccións e o local é o que hai e pois tiñamos que estar distanciados, non podíamos vir todos, tuvemos que facer ensaios ao aire libre. O problema é que estábamos nunha época tan inestable que aínda que tivéramos moitas ganas de facer este concerto, nada nos aseguraba que puderamos leválo a cabo. O concerto estaba previsto para o 2 de xaneiro de 2022, pero a pandemia caracterizábase por ser caprichosa cos seus desexos. No momento no que entrei na banda, iba a debutar no meu primeiro concerto e cancelouse. Cancelouse. E ora que? Estábamos a 2 semanas do concerto, estaban saindo xa ben os ensaios, a xente estaba moi animada, empezan a subir os casos de Covid, empeza a incidencia a elevarse moito e por normativa obliganos a cancelalo. Non podíamos reunir tanta xente no mesmo local. E foi, a verdad que foi un pau. De repente, parar. Volver outra vez ca incertidumbre de saber se vas a ver ou cando se vai empezar outra vez cos ensaios. Perdemos toda a química, todo o feeling que tiñamos, foi todo como empezar de cero. Finalmente, Voces dunha nova era presentouse 4 meses máis tarde, un 16 de abril de 2022. A proposta, en canto a repertorio, era diferente. A totalidade de cancións interpretadas nesa tarde eran cantadas, mesturando xéneros como o rock e o pop, con influencias do jazz e o folk nunha proposta que criamos atractiva para o público. O concerto de Semana Santa do 2022 chamase Voces dunha nova era. Nova Era atreveus a facer un concerto con as cancións cantadas e tamén invitou a outros músicos para que viñeran a ese concerto e o auditorio estaba cheo. É todo cantado, son cancións de antes, de agora e de diferentes tipos, pop, rock.
verdad que o público agradeceuno, cambiar un pouco o noso estilo, chamou moito a atención e gustou moito. A Asociación Cultural de Música Tradicional de Monterrei é o máximo órgano de xestión da banda de gaitas Nova Era. Dende esta entidade sempre quixemos promulgar un extenso labor social que manteña e promova a música tradicional da comarca. Desa maneira, procuramos participar na cultura da vila e crear un espazo para a arte que inclúa a multitude de públicos diferentes. Dende a Asociación Cultural de Música Tradicional de Monterrei queremos ser relevantes para Verín no sentido de que queremos facer cousas que fomenten a cultura que temos na vila. E espallar a música tradicional. De feito, Nova Era, pois, toca nos maios, toca en centros de día, toca en centros de maiores, toca na ludoteca. De tal xeito a chegar a música tradicional a aquela xente que está máis allí a ela. A filosofía principal destas actividades é xuntarnos e compartir a través da música. Vendo un pouco a disponibilidade da xente, as mellores datas son 2 e 3 de agosto. Bueno, quizás 1 e 2, porque o sábado non hai festival, e ademais estaríamos en Laza, eu creo que 1 e 2 de agosto. Pois entón os xoves podíamos ir ás ludotecas e este ano podíamos cambiar, porque ao final sempre vamos á mesma e tamén abarcamos o resto da comarca tamén, se vos parece. Vale, variámoslo un pouco, sí, porque sempre estamos traballando ca mesma para diversificar un pouco. E os asilos tamén estaría ben, non? O xoves, por exemplo. Sí, eu creo que a mellor o xoves é deixar o viernes libre para os cantos únicamente, non? Creo que sea a mellor opción que temos. Con que grupos falamos? Pois con sempre, non? Sí, Candeira e Brixel levan vídeo sempre. Eles, además, se me preguntaron a ver cando facemos os cantos e tal. E con eso bandeireteiras, quizáis, por aí. Sí, hai as silveiras, que me dixo, ano pasado dixéramos e non estaban, e dixome Belén Poano. Onde son as silveiras? De por aquí cerca, en general. Temos orzamento, necesitamos invertir algo máis ou como andamos? Por necesitar todo viña ben, pero o material temos do ano pasado, así que podémoslo reaproveitar, que sobrou bastante de feito. Vale. Para os bares temos para os grupos temos as consumicións dos bares, que colaboran xa bastante. 15 carteles, 20. Os bares, os centros, o local e pouco máis. Vale, poñer así en algún sitio que visualmente a xente que non ten redes que poda enterarse. Vale, pois hai que empezar a moverlo agora para que se sepa con tempo. Ok. As xornadas de música tradicional son o noso pequeno gran de area á programación cultural da vila. Logo do paso da pandemia, volvemos a organizar estes días de festividade ao redor da música tradicional. Estas xornadas inclúen espazos para a cativada e os nosos maiores. Ademais, son un punto de encontro entre as asociacións de música tradicional da zona, grazas aos cantos de taberna que se celebran dentro destas datas. A actividade que máis tirón ten son os cantos de taberna, que xuntámonos músicos de toda a comarca, incluso a veces algún de fora, para tocar polos bares de Verín. Ademais destas actividades, que xa forman parte fixa desta programación que ofrecemos nas xornadas de música tradicional, cada ano intentamos traer algunha proposta que sexa algo máis innovadora, tamén un pouco en consonancia co espírito da banda de gaitas Nova Era. E o pasado ano decidimos facer un intento oficial de récord Guinness, a nota máis longa cun instrumento de vento, e fixémolo como non podía ser de outra maneira, coa gaita, cun dos instrumentos máis representativos do noso país, e logramos facer unha nova marca. Estamos moi orgullosos delo por o que representa, porque o nome da gaita estea xa a parte de nos libros récord Guinness en todo o mundo. As asociacións temos unha responsabilidade co legado que deixamos. E este é o legado que nós queremos deixar. O ensaio de hoxe saliu bastante mellor cos anteriores, notase que estamos tamén concentrados, descansando agora un poquinho se podendes, porque o día xa foi largo, fixemos moitas cousas,
e despois concentrados a tope. Vale, días como estes temos poucos no ano de que teñamos que estar tan concentrados, pero merece a pena. Despois levamos todos un bo recuerdo e deixamos tamén o nombre de Nova Era moi alto, así que vai salir todo genial, vale? Veña, 1, 2, 3, Se pensamos no futuro, tamén pensamos nos máis cativos da banda e os que acaban de comezar. Aínda que Nova Era non ten unha escola como tal, a banda é un espazo onde pouco a pouco se quer ir unindo xente máis nova con toda a súa enerxía e frescura, con novas metas, con miradas cara a un futuro cheo de ilusión. Os maiores axudarános moito a entrar e nos queremos devolver esa axuda ca nosa pasión. No futuro, vexo o concerto para celebrar o 10º aniversario, no que xa estamos traballando, e tamén actuacións por todo o mundo. Gustaríame seguir na banda porque se aprende bastante e tamén pasas un bo rato. Gustaríame viaxar a Escocia ca banda para facer un concerto alá. Pois veño moi motivado a Nova Era, gustame moito estes ensaios, para min son moi especiales. Bueno, pois eu aquí toco tambor e a pandereta. Bueno, pois aquí sinto-me a gusto, ben acollido e pois espero que teñamos moitas actuacións e poder ir por aí a diferentes lugares. Se me preguntas hai un tempo como vexo o futuro, habería moitas cousas das que falar ou das que me preocuparían, pero hoxe en día só penso en vivir cada día e disfrutar do momento, porque se te preocupas moito por o futuro, olvidaste de vivir o presente. Antes de rematar de contar este conto, quixamos pedirlle un consello a aquela xente que nos acompañou durante estes anos e que agardamos que o siga a facer por moito máis tempo. Teñen fundamentalmente todo o que hai que ter, que disciplina, traballo, perseverancia, constancia, non? A seguir como ata agora. Pois creo que a banda Nova Era e os rapaces que conformades esta agrupación que tedes moito futuro porque facedes as cousas ben, a formación académica é fantástica, cóstame pola sensibilidade que tedes, eu por eso que eu son un admirador do vosso traballo. E que sigan disfrutando do que poden e que nos divirtan a todo o mundo. O meu consello é que sigan loitando por o que a eles lles gusta e que sigan facendo música para nós, por demais, poder disfrutala. Moitísimos éxitos para a vida profesional e personal tamén, por suposto. É que a xente disfrute, a xente, os componentes e directores das bandas, disfruten da música, disfruten do ambiente cos compañeiros e así a cousa fluirá e durará moitos anos. E o meu consello é que permanezcandes sempre xuntos, que loitendes por o que máis vos gusta, que é a música, e nunca decaigandes. Ante a adversidade, sempre en pé. Estes foron os motivos, estes foron os sorrisos, tamén foron as bágoas e as frustracións. Este foi o noso camiño ata os nosos días. Pero sobre todo, esta é a nosa xente, a nosa historia e o noso legado. Un legado que queremos compartir con todos os que nos apoiastes, que nos destes un lugar, un impulso, que encargastes cun instrumento ou traballastes na taquilla dun concerto, que enviñestes cas cámaras ou nos mercastes unha auga cando o sol quentaba as nosas testas nunha alborada. Este legado é de todos e todas as que tocastes e tocades nesta banda, pros que estivestes dende o inicio, pros que pasastes unha tempada e pros que acabades de chegar. 10 anos dan para moito máis que contar do que fixemos hoxe aquí, porque nos encargamos de enchelos de momentos e sentimentos, de vivencias que formarán parte de nós para sempre. Encargámonos de iniciar unha nova era. Por ser parte disto, grazas.
Estes 10 anos viñeron cargados de historias. Algúnas delas xa volas contamos hoxe aquí. E as que veñan de aquí en diante vivirémolas. E ojalá as contemos dentro de outros 10 anos.